Bo día. Segunda parte do vídeo de creación de páxinas web con HTML e CSS. Ben, quedamos en que tiñades que cambiar o contido desa páxina, vale? E eu, pois xa o fixen, xa non temos as mensaxes anteriores, sino que temos a canción do rodaballo. Entón, como vedes, a imaxe que acompaña esta canción non é moi acaída, así que o primeiro que imos facer é cambiar esa imaxe. Para iso, voume aquí ao código e vexo que teño aquí uns assets. Assets son os arquivos que acompañan a páxina web, vale? Unha páxina web sempre ten un cartafol no servidor donde van os arquivos que se van visualizar ou escoitar ou ver como un vídeo nesa páxina. Entón, o que teño que facer é subir a ese cartafol un asset, un elemento, e vou subir esta imaxe dun rodaballo que tiña por aí guardado. Esta do indio xa podo eliminar, vale? Se baixo por aquí teño o botón da bomba para eliminala, e o que vou facer é, xa teño subida esta. Como se insire unha imaxe nunha páxina web? Ben, pois primeiro hai que ter nun cartafol e logo hai que ter o enderezo donde está situada esa páxina, vale? Simplemente unha referencia a donde esa imaxe está almacenada. Así que copio este ligazón e agora voume ao código aquí index.html e busco esta línea que aparece despois de nunha lancha de marín, igual que aquí a imaxe aparece despois de nunha lancha de marín, e o que vou facer é este enderezo que estaba aquí sinalado entre aspas, vale? Vedes que había un src e un enderezo moi largo entre un aspa e outra aspa, vou no borrar, vale? Entón nos queda a etiqueta img, que quere decir imaxe, src, que é donde está, e ten un atributo extra que é 50%. Queremos que a imaxe ocupe o 50% aproximado dese recadriño que aparecía na web. E aquí agora pego o enderezo desa imaxe que subín. E se veño aquí, vexo que a imaxe xa está cambiada, de acordo? Xa temos algo que ten máis que ver coa nosa mensaxe, coa nosa canción. E ora, por último, aquí me quedaba unha ligazón a donde estaba a foto original que collín para esta imaxe, e aquí o que vou poñer é o autor desta canción. Ben, pois me vou ao código, vou reducir un pouco para poder atoparnos, vale? E aquí abaixo de último, igual que de último aparecía na páxina, temos un texto. Ben, pois vou poñer que isto é un poema de el señor Z Máxima, vale? E agora eu quero que eso apareza como unha ligazón, vale? Vou eliminar todo isto de aquí, toda esta línea. E agora eu quero que, se eu deixo isto así como está, aquí a páxina me aparece poema de Z Máxima, pero quero que o pinchar en Z Máxima me leve a outra web, o que é a base de internet, os hipervínculos, vale? Entonces, o que vou facer é escribir unha etiqueta que está dentro deste parágrafo, que é a de ligazón e que é unha letra A, vale? Se escribo aquí a letra A e no medio vou poñer este Z Máxima, vale? A ver, amplío un pouquiño para que se vexa ben. Védelo, vale. Ahora, entonces, isto me aparecería como unha ligazón, e se vedes xa parece que cambiou de cor como para poder clicar sobre ela, pero non me leva a ningún sitio porque non lle dixen a onde ten que ir, entonces non parece que esa ligazón este activa. Que teño que facer? Pois dentro da primeira etiqueta de ligazón o que teño que decirlle é a donde vai ir, e iso se fai con href igual a comillas, e entre esas aspas lle vou poñer a páxina donde quero que vayan, que é a páxina de rodaballo, que o seu nome científico é Z Máxima. Ben, pois copio esta ligazón, voume aquí ao índice e entre estas aspas de aquí, no href, o pego, de acordo? Ahora, se me vou aquí, vexo que isto xa aparece coa cor suliñado e me cambia o dedito cando me poño en riba dela, e se pincho me leva a páxina
do rodaballo. Ben, pois de momento isto é todo hasta o seguinte vídeo.